Medio cento de embarcacións recalarán o venres 14 de agosto no Porto Deportivo da Pobra tras concluir a segunda etapa da regata Rías Baixas. Tras a recepción, os regatistas desplazaránse ata a Praza do Emigrante para a entrega de trofeos. Dende o Concello da Pobra do Caramiñal estamos moi satisfeitos de volver a formar parte desta cita, sendo unha vez máis o único porto da Coruña que participa. Para nós é un orgullo que os organizadoras sigan contando coa nosa vila para ser unha das sedes desta regata. A cita será o venres 14 de agosto. Recibiremos os participantes tras a etapa de Portonovo a Pobra. Arredor das 7 da tarde, na Praza do Emigrante, acollerá a entrega dos trofeos desta etapa. Será un acto aberto a toda a cidadanía, pensado para compartir cos regatistas e con todas as persoas que queiran vivir de preto esta cita deportiva. A flota sairá de Vigo xoves 13, con destino a Portonovo para arribar á Pobra, única escala pertencente á provincia da Coruña. Esta regata, la regata Rías Baixas, no se entiende sin a Pobra. Otros puertos pues han cambiado durante los años de ubicación, pero si nos cargamos algún día a Pobra, nos cargan a nosotros, porque todo el mundo viene aquí encantado. Ainda que sea o único porto da Coruña, que eso é unha boa medalla, hai que ter en conta que tamén está nas Rías Baixas, que é o que temos que fomentar, non? Eu penso que a Galicia mariñeira, que a Pobra representa, tamén xunto con Vigo, con Portonovo, con todos os portos que tocamos nesta regata. Tras a súa experiencia no destino Barbanzán, volverán novamente a Vigo para afrontar unha etapa final a CIES. Dende a organización destacaron a importancia deste tipo de eventos para seguir a promover o turismo náutico en toda Galicia, que aínda adoece de infraestructura suficiente en materia de portos deportivos. Estamos moi limitados con os portos deportivos, que non entendemos por que non hai máis portos deportivos en Galicia, cuando temos unas rías maravillosas que podemos disfrutar e que para el turismo náutico pode competir tranquilamente e con máis calidad que el resto de... me estoy refiriendo al Mediterráneo y me estoy mojando mucho hoy, me parece, que Portos de Galicia no promocione más el poder hacer más puertos deportivos. Y los que ya están hechos, que sea un poco más, que se amplíen porque ya se están quedando pequeños. Entre as entidades patrocinadoras da regata está tamén a Sociedade Liceo de Noia, que aposta por apoiar eventos que dinamicen o territorio e sigan atraendo visitantes ás nosas comarcas. Para o Liceo de Noia é unha satisfacción formar parte deste proxecto, pois somos unha entidade que leva case 100 anos, como ben decía o presidente do Náutico de Vigo, entendendo que a nosa misión vai máis alá de facer unha programación cultural. Tamén creemos na colaboración, en crear sinerxias e o apoio a todo tipo de iniciativas que enriquezan a vida da nosa comarca e que proxeten unha imaxe dinámica e atractiva de Galicia.